Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Que tal, como están? Abrimos nova semana no Faladoiro, como sempre, con varias cuestións que tratar. Temos hoxe barómetro do CIS, dinos máis ou menos o de sempre. O paro segue a ser a principal preocupación dos cidadáns, seguido da corrupción. Hai dous nomes propios que eu quixera poñer hoxe en riba da mesa na tertulia. Por unha banda, o de Esperanza Aguirre, que arestora participa no seu primeiro acto público logo dese incidente que tivo o pasado xoves cos axentes de mobilidade en plena Gran Vía. Sae mal parada a presidenta do PP de Madrid dese episodio, e por si tiña algunha dúbida, constata ela e todos que non ten apoios entre os dirixentes do seu partido. O outro nome propio é o de José Ramón Gómez Besteiro, que cumpre 6 meses á fronte do PSDG-PSOE, medio ano de traballo difícil, tamén por problemas, algúns herdados que yo están pondo complicado para mellorar a imaxe do partido e tamén a súa cohesión interna. Temos tamén a cuestión das eleccións europeas, non hai hoxe moitas novidades. Presumiblemente o PP presentará o seu candidato nun acto que está preparando pro vindeiro sábado en Toledo, e logo está a cuestión catalá. Mañá en debate no Congreso sobre esa proposición do Parlamento de Cataluña para que se lle transfira a competencia que permite organizar referendos. Estes son os temas. Connosco están hoxe os xornalistas Xavier Navaza e Javier Carnota. Que tal, Xavier? Benvido. Hola, Javier. Hola. Benvido tamén. E a profesora de Ciencia Política da Universidade de Santiago, Cristina Ares. Cristina, que tal? Un placer verte de novo. Bueno, pois empezamos, se vos parece, falando dun deses nomes propios que eu propoñía como temas para hoxe. Esperanza Aguirre está acostumada a ter moito protagonismo, pero tanto, non sei se é moi apropiado. Bueno, ese incidente que tivo cos axentes de mobilidade en plena Gran Vía, que se salda cunha sanción de 200 euros e cunha denuncia por un presunto delito de desobediencia á autoridade, pode dar o traste cas súas aspiracións políticas, se que as ten, que semella que si as ten. Bueno, eu, despois da turné mediática que fixo ela, despois das moitísimas reaccións que xerou ese incidente do pasado xoves, bueno, ata que punto ten importancia o ocorrido? Quizáis se lle dá máis transcendencia por ser ela a protagonista, unha persoa que sempre se destacou pois, por dar ata certo punto leccións de ética, non? Por pedir dimisións cando pois, outros no seu partido non o facían, ou é porque, bueno, pois tamén é o verso solto no PP e, bueno, pois sorprende, non? Tamén creo que no seu partido. Bueno, ata que punto ten importancia este incidente? A ver, Javier Carnota. Pois a verdade é que efectivamente é unha muller que se destacaba precisamente por eso, por manifestarse ela mesma como exemplo de un montón de cousas, non? De boa xestión, de facer as cousas ben, de limpeza no momento en que pois hai unha situación de preocupación pola corrupción que xa non la sinalaba o propio barómetro CIS, non? E con todo o tema que ten o Partido Popular con este asunto. Entonces, claro, non hai moito tempo, non? Que lle reprochaba a un colaborador moi cercano, non? Que, pois, se tes algunha cousa ou se tes contas en Suiza ou eso, pois o mellor é que se dimita ou tal. Entonces, claro, se vas dando leccións por aí de comportamento, non podes despois cometer erros deste tipo, que ademais notanse que son, bueno, pois sempre están moi ligados tamén a algo que corresponde a unha etapa deste país que eu consideraba superada, non? Aquela de usted non sabe con quen está hablando, non? Parece que se quiso escudar un pouquiño nese asunto. A parte deso, a mí o que máis me preocupa, porque despois todo queda nunha mera, para ela, precisamente, non para o mileurista, pero para ela vai quedar nunha mera anécdota, a parte sancionadora, non? Os 200 euros non é nada,
para o que lle corresponde, pero sí está ben que lle afecte políticamente. E está moi ben porque vai formar parte xa das persoas que nos decepcionan no personal. Eu creo que en este país o principal problema que temos é que a clase política chegou a decepcionarnos non porque cometera un erro ou outro a hora de gobernar ou se equivocaran, ou mellor intentando levar adiante o seu programa, sino que nos decepcionan na maioría das casos por pequenas mezquindades, non? Por ter feito cousas que nós consideramos que non corresponden ás persoas que nos representan, non? Coller un sobre, pelearse con un axente de autoridade, son cousiñas que dá a impresión de que van minando tamén un pouquiño o que é a concepción que temos nós dos políticos, e temos que empezar a reclamar unha renovación da clase política. Concordades con Javier? A ver, Xavier e Cristina. A ver, Cristina. Pois a verdade é que o comportamento dela non foi exemplar. Non creo que se fixese unha lectura diferente por ter sido Esperanza Aguirre e non outra persona ou non ni sequera outra política, pois que non tenda a presumir de comportarse de forma máis honesta que outras compañeiras. A mí o que me sorprendeu, sobre todo, foi a xestión pésima que fixo ela mesma a posteriori. A turné mediática. Claro, cando se deu conta de que a podía perxudicar moito, evidente que ten aspiracións políticas despois deste episodio da súa reacción moito máis, pero unha persoa que coida tanto pois a súa imaxe pública, incluso que conta con tantos asesores de comunicación, moito persoal para elo, que con tanta celeridade acuda ela mesma a distintos medios de comunicación e ademais pois en unha mensaxe moi ben preparada, pois é bastante sorprendente dende un punto de vista. Efectivamente, eu coido que ao final da súa carreira política por iso, porque demostra a desconexión coa realidade, pois comportamentos dunha persoa que leva moitos anos detentando responsabilidades políticas e, bueno, pois que xa non está en condicións de seguir facendo. Bueno, estará Ana Botella aplaudindo cas orellas, Xavier? Igual sí, claro, pero estamos falando da mesma caste de xente, non? Isto se non fose porque é unha radiografía da élite política no poder, da actual élite política no poder, da actual élite. É unha radiografía desa maneira de ser, non? Por iso é penoso. Se non deixaría de ser unha folclorada máis, era unha posta en escena bisansan de la ESPE. La ESPE a la fuga. Sí, non sería la reina castiza de Valle Inclán, pero sería la dama castiza ou algo así, non? O que comentaba antes Xavier, que xa alguén salía falando da caste chulesca, ¿no? Algúns, incluso creo que con ánimo de defender pues algún tertuliano radiofónico esta mañán. Claro, que forma parte histórica. Sí. Bueno, pues le ha salido una casta chulapa que a lo mejor puede recoger beneficio políticamente. Non sei. No, pero no fondo, e o terrible, e o penoso é que pois quizáis seña así, é que isto forma parte do intramundo, non, da política española desde hai moitísimos anos. Bueno, sair a fuga, pois nun momento de nervosismo, bueno, pero chamar a Guardia Civil para tratar de arranxalo xa vai moito máis alá. La Corrala Nacional e ella allí en medio actuando e tal, non sei que, gritando aos medios de comunicación, é unha cousa, con auténtico garrido, non? Un despropósito total, non? Cousas de la ESPE, non? É unha folclórica, non? Para min que Pero rematan aquí, entonces, as súas aspiracións políticas, que era o que apuntaba Cristina. Cristina cree que sí. Unha campaña tendo isto é difícil de... Bueno, en política se esquecen moitas cousas, hai que... Por eso digo eu, deberían rematar. O que pasa que, por eso recurro eu a esa intrahistoria, non? De España, non? Pillolle nun momento, quizá, con un pico moi elevado de preocupación por ese tipo de cousas. Pero senón, aquí deixase correr con bastante facilidade, é dicir, o regueiro sempre leva auga. Ela por facer, con isto fixes un retrato, vamos, un cadro, ela fixes un retrato a óleo, non? O sea, isto sí, pero... E quizá era un momento moi delicado, non? Na que se buscan perfiles completamente moi diferentes. A xente espera outra cousa, levamos 7 aniños dunha crise brutal, e os 2 últimos anos foron especialmente brutais,
como para andar con estas cousas, non pode ser, non, hai que tomarlo máis en serio. Debería dimitir como presidenta do PP de Madrid, iso tamén lle preguntaron a ela, que dixo que de ninguna maneira, vamos, faltaría máis. Hasta aí podíamos llegar. No. Debería, claro que debería. O mellor noutros países isto si provocaría unha división, non sei. Vai chegar a ver un eslogan político que vai ser mellor imputado que cesado. Sí. É increíble, pero parece así, non? Parece que molesta menos que che imputen, non? Que te obliguen a dimitir por facer algunha cousa. Cando o paso pola política, que primeiro sempre deberá ser, pois eso, un paréntesis no que é o teu percorrido vital, pois ao mesmo tempo tampouco debería ser tan difícil sair. E sair, sobre todo tamén, eso sí que fa unha reclamación tamén, por lo menos debemos facer tamén un poquinho de autocrítica aos cidadáns, non? Saber recoñecer o traballo feito, non? Que moitas veces tamén vilipendiamos ao político que sale dunha determinada maneira, non sabemos recoñecer o que ten feito, non? Pero reclamando ao mesmo tempo ese recoñecemento, sí creo que se debe pedir aos políticos que saian, cando cometen un erro, saian. Sí, de todos os xeitos, sí, en moitos outros países igual xa non estaba, non? Xa tiña presentada a súa división como presidenta. Debía haber unha presión interna, o propio partido. Pero é que, claro, é porque sucede así, esta é unha folclorada, non? Pero cousas máis graves... Porque noutros países dimiten porque non é tolerable. Pero cousas máis graves están pasando desde hai bastantes meses. Como que un ministro como Cristóbal Montoro minta e non pase nada. E quen di Montoro di o ministro de Interior, que tamén minte e non pasa nada. Pero minten dunha maneira descarada, non? É dicir, que teñen como la ESPE, ao final van sacando distintas versións, non? Conforme vai avanzando o guión desta especie de culebrón nacional, non? Sí, sí. Cristina, sí, sobre a cultura da división, esa que non temos aquí. Claro, non? Que moitas veces lles pedimos aos partidos que se sean máis condutentes e obriguen as persoas a irse no momento en que, bueno, demostran que non estiveron á altura, incluso con cuestións menores, porque efectivamente, noutros países como o Reino Unido, pois un ministro pode dimitir por ocultar unha multa de tráfico normal, e o mesmo en Alemanha por supostamente copiar unha parte dunha tese doctoral, xa nin o pensan, no minuto 1 presentan a súa dimisión. Eu, o que quería comentar, creo que non é somente algo que debamos achacar aos partidos, senón tamén ao conxunto dos cidadáns, que permitimos este tipo de cousas, incluso en moitas eleccións se apoia maioritariamente a partidos con moitos casos de corrupción e que non lles pasa factura. Eu coido que deberíamos reflexionar como sociedade e ser máis exixentes todos. Bueno, neste último que di Cristina, todos de acordo, evidentemente. Non lle poñemos en ningún punto nin algo. Temos moito que desexar como cidadáns. Claro, que ademais que son comportamentos que non somente se ven na política, pois tamén no día a día, de relacións, nas relacións persoais, nas relacións económicas no eido privado, e non pasan factura. Esta cousa de Esperanza Aguirre é demencial. Cando era presidenta do Senado, estábamos comentando antes, escribíronlle unha conferencia, sendo presidenta do Senado, que a leu por varios sitios, entre eles a Coruña. Cando veu aquí a Galicia, eu fixe unha crónica dedicada, porque mandaronme o texto, non? Entón, empecé a ler cosas ali, estaba por ela dinamitábase, non? Nunha semana, o título 8º da Constitución, vamos, o Estado das Autonomías. Entón, fixe unha crónica bastante forte, poñendo como chupe de domine, non? Pois ela mesma chamoume aquela mañana a mediodía dicindo que estaba moi equivocado, que non era eso lo que decía, me envió outra vez el texto, pero si era así, era perfectamente... E ela desmentíndose a sí misma para dicir que non, que tal... E era así, o texto estaba clavadiño, cuspidiño que eu estaba dicindo, porque saquei 2 párrafos e tal. É así. Bueno, tanto lle dá a dicir... H como B, é igual, non? Esa chamada quedou niso, non chegastes a forzar unha amistade ni nada por o estilo, non? Depois sí que nos vimos en 2 ou 3 ocasións. As poucas veces que veu por aquí, moi contadiñas, non? Bueno, pois... Pero é así, é propio dela, non? Dicir agora A, a continuación B, é igual, como si... Xa se viu, non? Na secuencia que seguiu en cada sitio, según como fose o conto, decía
unha cousa ou... Ata chegar a chamarlles machistas os axentes de mobilidade, non? Que tamén creo que tampouco sentou nada ben. Bueno, había estupor, efectivamente, no seu partido, veremos que pasa, veremos en que quedan esas aspiracións para ser candidata a alcaldía, veremos en que queda a cousa e xa o iremos comentando aquí. Temos que falar tamén de outro nome propio, eu propoñado de José Ramón Gómez Besteiro, cumpre 6 meses á fronte da Secretaría Xeral do PSDG-PSOE, 6 meses compatibilizando ese labor ca presidencia da Deputación Provincial de Lugo e 6 meses constatando algo que supoño que xa sabía, non? Que é complicado dirixir unha gaiola de grilos, como pode ser, e é moitas veces o PSDG, non? Veu a Operación Pokémon tamén a complicar un pouco a cousa, sobre todo en Lugo e en Ourense. Tivemos tamén a Pachi Vázquez botándolle un pulso, tamén en terras ourensanas, problemas en Ferrol, Príncipe denunciando enchufismos en Vigo, bueno, en fin, unha serie de cuestións, e o propio feito de non ser deputado, non? De non estar no Parlamento, e pois ter un pouco máis complicado o de visibilizar, darse a coñecer a xente como líder da oposición en Galicia. Bueno, na mesa que balance facedes destes 6 meses? Vai na boa dirección Gómez Besteiro? É un traballo que leva tempo, pero está o facendo ben de momento? A ver a politóloga, que opina? Bueno, eu tampouco lle pediría que pacificase o Partido Socialista de Galicia, porque... Xa non sería non o mesmo partido. Sería moito pedir, despois de dunha historia tan compulsa que en 6 meses lograse crear a paz interna, pois sería un éxito inesperado. Pero o que si voto de menos, quizáis 6 meses tampouco sexa demasiado tempo, é a capacidade para actuar como voz dunha alternativa de goberno ao actual do Partido Popular de Galicia. Con temas moi importantes para a política galega, como a posible reforma do sistema electoral. El se posicionou moito despois do líder do Bloque Nacionalista Galego e tampouco presentou, foi quen de presentar unha alternativa sólida. O mesmo cos casos de corrupción, que afectan incluso a persoas con altas responsabilidades na organización do Partido Popular de Galiza, e non foi quen de dar a coñecer un discurso regenerador ou a ir fiando unha verdadeira alternativa que responda aos problemas que os cidadáns ven e queren que se lle resolva dende a política, o desemprego, sobre todo o juvenil, o tema da corrupción e demais. Eu non o vexo máis ben ausente. Entendo que, claro, lle perxudica moito non estar no Parlamento de Galiza e a súa plataforma de Deputación de Lugo non, como calquera outra deputación, tampouco dá moito xogo. Nas últimas semanas fixo algúns anuncios de cambios na contratación, ou, para penalizar as empresas que despiden. E incluso esta fin de semana fala de orzamentos participativos, a primeira deputación que vai a empregar esta ferramenta. Eu creo que pouco para todo o que lle queda por facer, tanto a él como líder como ao seu partido. Pero bastante fixo, non? Con polo menos frenar o proceso de deterioro do PSDG-PSOE, non? É dicir, con Pachi Vázquez isto iba a ruína, porque máis é un instigador de dinamite interior, non? É un evento que igual facía un papel fenomenal naqueles tempos da UCD cando se esnaquizaba, porque Pachi Vázquez procede daquele ámbito ideolóxico, non? Non procede dos ámbitos do socialismo. Igual Besteiro, pouco máis podía facer, polo menos intentar que non fose a máis toda esta historia, porque estamos nun proceso posiblemente histórico no que o Partido Socialista a escala estatal en toda España, é dicir, estáse buscando outra vez a si mesmo, é dicir, está nunha situación na que non se recoñecen no mapa político actual, é dicir, hai unha multitude de voces inmensa. Pero tamén leva moito procedentes daquela el, como líder do Partido Socialista de Galicia, tamén pode axudar a crear un proxecto novo. Claro, sí. Incluso algúns o reivindican como novo líder, non? A nivel estatal, el pode actuar tamén nese escenario. O que ten é un talante que é de agradecer, non? Gómez Besteiro. Ten un talante que é unha persona moi boa persona, é unha persona intelixente, é pragmático,
Decir, teño moi boa impresión del desde hai anos, non, que o coñezo. Pero é moi difícil a situación na que vive o socialismo español, que non é socialismo, por outro lado, decir, xa non sei se xa non sei se é esquerda, en fin, hai que poñer en dúbida moitísimas cousas. Empezou Felipe no San Felipe coa axuda de Miguel Bollar e depois de Solchaga, seguido, bueno, E chegamos onde estamos. Chegamos onde estamos, non? Sí. A ver, Javier Carnota, que diagnóstico fai? Pois podía chegar incluso a facer a cuadratura do círculo, decir que está completamente de acordo cos dous. Ahora, dependendo en que, claro. Hai unha cosa que si é certa e que coincido, efectivamente, a nivel global, eu creo que a imaxe de Besteiro é moi boa, non se deteriorou tanto de cara á imaxe da sociedade, como a mellor pudo sufrir ou pudo decepcionar máis a aqueles que esperaban cambios máis rápidos na estrutura orgánica do seu propio partido, eso sí é certo, pois precisamente porque se viña dunha época na que, bueno, a época de Pachi Vázquez, pois internamente foi tamén moi tremendamente convulsa, e precisamente viña ademais da decepción de ter perdido con demasiada rapidez, non, a Xunta de Galicia, non? Eu acórdome que modelos de PSDG, pois prácticamente hai un catálogo de 15 tomos, como a Enciclopedia Británica, non? Porque houve moitas posibilidades. E do PSOE tamén, efectivamente. E do PSOE tamén, pero vamos, aquí, por exemplo, tivemos, o digo por estar dentro ou non estar dentro do Parlamento, o caso de, o sea, ninguén dubida ocupar o posto que ocupar, quero dicir que a veces era secretario xeral, outras veces non, pero a influencia de Francisco Vázquez mentre estivo de alcalde na Coruña, ou incluso, eu diría que sempre que sae a decir algo acaba influindo, non? Pero a época do vazquismo, por decirlo así, non dependía demasiado, e ao mesmo tempo mantiña unha especie de perfil baixo de partido, onde estaba pois moi poquinha afiliación, a presencia territorial incluso do partido era limitada, moi centrada pois, a mellor nas cidades, etc, non? Mira, perdón, un segundo, xa é característico do que está ao fío do que estás dicindo ahora mesmo, xa é moi peculiar que realmente os grandes éxitos do PSDG-PSOE, agás a breve experiencia de Emilio Pérez Touriño, non? Ao fronte da Xunta en coalición, os grandes éxitos foron locais. Non houbo un desplegue de actividade do PSDG-PSOE a escala autonómica moi... No, porque eu creo que, precisamente, vou que decir, foi Touriño, creo, o primeiro que intentou buscar ese bloque PSG, non? É dicir, o sea, facer unha especie de PSC, non? Unha inspiración un pouco dentro do propio Partido Socialista, non? Sin buscar unha independencia mellor orgánica como a que mantiñamos os cataláns, pero sí é certo que unha identidade moi marcada e clara, e reforzar tamén o que eran as estruturas, pero creo que, bueno, pues foi unha labor que quedou a medio camiño e que despois, pues, supoño que terá que retomar no seu momento, pero claro, Besteiro si se pon a unha cousa como esa así tanto de golpe, creo que quedarían outras moitísimas cousas por facer en 6 meses. En 6 meses si é certo que a mellor todos poderíamos decir que podía facer mal. A min eu creo que o mínimo que se pode reclamar a un político, aínda que che veña con todos os deberes feitos, o primeiro que hai que decirlle é podías facer máis. Porque está chovendo xa está claro, pero si é certo que dentro orgánicamente creo que vai cumplindo. Si é certo que hai, eu creo que esa sensación de que en algúns os correligionarios seus poden ter moitísima máis presa que aquel mismo amosa, pero creo que tamén a nivel de propostas políticas, algunhas foi entrando o Pacto polo Emprego ou precisamente esas medidas que van un pouco encamiñadas a fomentar tamén a transparencia, non? E evitar pois a corrupción. Home, son medidas que tamén hai que pensar que son tomadas desde ámbitos aos que permite unha maioría absoluta como a que ten o Partido Popular. E despois, eu creo que en Galicia vai haber unha deiva importante hasta que alguén poda rivalizar co Partido Popular, non só en escaños, que parece que é o que buscan todos os partidos, con a visión moi cortoplacista, senón incluso de entramado político.
É dicir, aquí hai que loitar para tamén equiparar o entramado político que mantén o Partido Popular co que mantén as forzas alternativas. E a alternativa que debería estar mellor colocada nese sentido, a mellor polo tamaño, a que lle correspondería sería o Partido Socialista. E aí, pois, eu creo que ten unha labor tamén moi importante Besteiro que facer a nivel estrutural, non? É dicir, e de despañamento pola sociedade, polos povos de Galicia. O sea, eu recomendaríalle que comprara un coche novo porque vai non ter que gastar moito, vai gastar dos ou tres pares de rodas, Cris. Lle falla gañar dimensión, tanto no discurso como non coñezo a organización do PSDG, pero intuo, porque nunca estuvo moi ben institucionalizada en Galicia, que tamén pois, visitar as distintas localidades, as distintas agrupacións, pero eu non coincido en que o millor non é necesario estar no Parlamento de Galicia para posicionarse sobre os grandes temas da política galega, pero o certo é que non o está a facer. Claro, o millor potenciais votantes están expectantes e non consiguen ao final pois perfilar a este posible candidato, o líder do Partido Socialista en Galicia. É un tanto urxente, porque imos ter eleccións locais o vindeiro ano e, bueno, hai outras forzas políticas, algunhas están gañando moitos apoios, sobre todo nas cidades, que o mellor é onde o PSDG podería conseguir algunha cota de poder, co cal, pois, eu lle recomendaría que apurase un pouco os tempos se quere consolidar o seu liderado. Parece que son máis dos que ao mellor lle contan a él ou dos que ten el feito as contas, os que lle reclaman máis, un poquinho máis de pegada, non? O que si parece que notase que pode controlar o partido, como decía Xavier, porque ademais por seu carácter parece que sí, pero igual lle reclaman un pouco como facendo símil futbolístico como Barcelona, non? Que só que non tanto en horizontal, sen un poquinho en vertical. Sexa como sexa, ten moi difícil, o problema non é só autonómico a escala galega, o PSOE ten un problemazo a escala estatal, non? E iso tampouco axuda. E iso non axuda. Home, esa foi a ola que sempre permitiu subir un pouquiño aquí, claro, cando traía esa oleada de Madrid, non? Pois subir un pouquiño tamén aquí o PSDG daballe un impulso en votos. Ahora ese, pois probablemente incluso sexa máis que unha onda, sexa unha resaca, é dicir, teñan que ter cuidado de que non lles persudique. Eu lembrome de épocas... De cara ás furnas, pero tamén cunha persoa da súa idade, co seu perfil, incluso o seu talante, pois é unha oportunidade para crecer tamén a nivel español. Eu, de todas maneiras, os erros foron gravísimos, non? E non falo de hai 10 anos, nin 15, máis tempo atrás, non? Galicia tiña unha organización cidadá, asociacións de veciños, importantísima, tremenda, nos primeiros anos do posfranquismo. Pois, sinceramente, no ano 79, coas primeiras eleccións municipais, empezou a debacle. E foi o PSOE, o Partido Socialista, desde Madrid, a escala estatal, o que se encargou de cercenar todo aquel movimento de asociacións de veciños. A xente olvídase enseguida das cousas, pero vamos, iso hai que recordar lo que foi así, E con moita razón, é dicir, o PSOE xa era un partido de aluvión, e ali entraba xente de todo tipo, non? Pois empezou a entrar xente que estaba dirixindo aquelas organizacións veciñais, todo eso e tal, foi nas descabezando, desfixo as enteiriñas, en beneficio do aparato do partido a escala central, non? É unha pena, porque igual agora bótase de menos todo aquilo, non? O que cando se fala de movementos cidadás, non? Que están rexurdindo e tal. Eu creo que foi un dos erros graves, non? Da esquerda deste país, naqueles anos, que foi descabezando todo aquilo que podía ser movementos de base perfectamente homologables coa loita dos partidos políticos, coas iniciativas partidarias e todo o demais, podía ser perfectamente homologable. Pero parece ser que daquela estorbáballe o aparato, non? Había outros intereses. Vou decir máis. Sí, moi breve que imos a publicidade. Javier. Aquí, sobre todo no medio rural, serviron precisamente despois latexando con diñeiro que entraba ás puertas para precisamente refacer e facer de novo con Fraga un entramado popular baseado nesas mesmas asociacións cos mesmos nomes e cos mesmos tips que as anteriores, é dicir, un fenómeno importante ese. Bueno, pois non das eleccións locais das que falaba Cristina, pero si das europeas falaremos a volta da publicidade, facemos un pequeniño descanso, volvemos de contado.